vamos comezar o sorteo do Petor de Desexos deste ano 2025. Moitísima sorte a todos os participantes. Ben, como todos os anos, lembrades que entran nese sorteo todas as persoas que fixeron compras con un mínimo de 30 euros. Non quere dicir que as fixeran no mesmo local, pero que teñen que aportar en cada boleta compras por un mínimo de 30 euros e as compras serán desde o 5 de decembro do 2024 ao 6 de xaneiro do 2025, como eles traen chuleta, os anos a pesan. Entonces, había dous tipos de premios. Hai dous premios de 250 euros cada un, sacaremos 4, porque sacaremos 2 persoas premiadas e 2 reservas, por si esas persoas non aparecen, e logo había 5 premios de 100 euros cada un, e sacaremos 5 premiados e 5 reservas, na mesma dinámica, por si é necesario recurrir aos reservas porque non localizamos aos premiados. Revisemos, me axudas un pouco? Porque hai un montonazo. Bueno, perdón, vou deixar ese papel aí. Hoy, esta tarxeta debe ser unha postal. Bueno, sacamos un. Vamos a comprobar e se queda do... perdonade, o importe... Espera, o importe teño que sumar porque... O importe total son 1,75, máis de sí, 8,60, o importe está ben, e a data está ben, é un comercio de Allariz, e a data está ben. Decimos o nome alto? Vale. Por a persona premiada é María Nieves Clemente Siota, que terá un premio de 250 euros. Primeiro de 250. Remeso un poquinho. Como son pequeniñas, teño que ir ao fondo e mirando po infinito, como eu digo aos nenos, saco. Recordade, este é o outro de 250 euros. Miramos se correcto, é unha tenda de Allariz, a data de compra do 26 de decembro, por lo tanto está ben, e o importe supera os 30 euros, por lo tanto é correcto. E a persoa premiada é Patricia Soto Álvarez, vale? Segundo, premio de 250 euros. Nos reservas non decimos nome, como facemos outros anos. Ora vamos a sacar 2 boletas reserva, imaginade que esa persona non contesta, pasado o tempo prudencial, recurriremos ás reservas. Vou remexer un pouco. Por que non serei máis alta eu? Saco un. Deixa-me comprobar que está ben. 10. Me quitaré a calculadora. 15. Ben, perfecto. Sí, supera os 30 euros, son de aquí destas datas, son destas datas e son destas datas, vale? E a persona deixou, sí, reserva. Segunda reserva, 2 premios de 250, vale? Saco un. Comprobamos, supera os 30 euros, a compra está nese France Design Fair, sí, o 5 de decembro, perfecto, e posterior, unha tenda aquí e temos contacto. Vale, xa van fora os de 250, vamos a empezar a sacar os de 100 euros, sacamos 5 de 100 euros, vale? Me mola máis cando hai unha de pequeniña, Que pasa que se eu non chego, en fin, vale, máis de 30 euros, está no plazo e está en unha tenda de Allariz. E a persoa, primeira, José Lesma Villar, ten un premio de 100 euros, primeiro. Hai algunhas cartas, un solo, sí, estouse moito, sí. Vale, Irene Varela Barrio, segundo de 100 euros. Oye, vou quitar esta vez por aquí. Cartas tamén. Sí, hai cartas. Logo podemos dedicar un ratiño a lelas. Este como aporta máis de 30, aporta outro, os dous son de fecha correcta. E Elena
Fernández Blanco. Canto levo? 3. Ui, non. Cuidado. Quédame 2. A ver se consigo facelo sin caerme. Ai. Intento ir ao fondo para que todo o mundo teña oportunidade. Saco un, sin mirar. Temos de todo. Ai, vale. Esta época así. E este pequerrecho. Eso sumazo esto. Perfectísimo. Pasa dos 30. Cristian Moya Mañogil. Noia ou Moya? Noia. Vale, Noia. Ten teléfono, entón falaremos con ele. Me queda un, non, María? Boa, por último. Ainda hai sorte. Ai, vale. Cheguei case ao final. Ahora vou por esta esquina, a ver se hai. Ah, este non. Ese podemos ler logo. Vale. Peto dos desexos. máis de 30 euros, a fecha é no período que dixemos, vale? Mercedes Clemente Xiota, xa lle tocou? Non me acordo, estou un pouco chucha. Nieves, María Nieves. Non, Mercedes. Debe ser familiares, irmáns, pois, como non lle tocara. Ben, aí quedan os 5 de 100 euros. Ahora vamos a sacar, sin deciros os nomes, os reservas, por si algún deses non se localiza, iremos tirando por orden, vale? 1,